Comezamos a exposición da filosofía medieval e do Renacemento. Na filosofía medieval achegarémonos a San Agostinho de Hipona, Santo Tomé de Aquino e despois tamén, en menor medida, a Guillerme de Ockham, e en canto a filosofía do Renacemento acercarémonos a Francis Bacon e a Maquiavelo. Comezando xa que a filosofía medieval hai que sinalar o contexto desta filosofía. A cuestión é que o cristianismo nace no século I despois de Cristo arredor da figura do profeta Xesús de Nazaret, a quen toman como fillo de Deus na terra. Durante os primeiros séculos é unha religión perseguida, pero a pouco vai gañando influencia por todo o Mediterráneo ata que no século IV se converte na religión oficial do Imperio Romano. Os cristiáns pensan que Deus enviou ao seu Fillo Jesucristo ao mundo para salvar a humanidade da morte e do pecado co seu sacrificio na cruz. Agora pasamos a falar da filosofía medieval, unha filosofía teocéntrica. A filosofía medieval refírese fundamentalmente á filosofía cristiá elaborada entre os séculos V e XV da nosa era. É unha filosofía centrada na cuestión de Deus e, polo tanto, é teocéntrica, na que, polo tanto, se unen a filosofía e a teoloxía, e na cal as cuestións centrais terán que ver con cal debe ser a relación entre a fe e a razón, a relación entre a Igrexa e o Estado e demais. Tamén será un tema fundamental se se pode e se debe demostrar a existencia de Deus de forma racional. A cuestión é que o pensamento cristiá, ademais, vai introducir unha serie de ideas que eran alleas ao pensamento grego, como a concepción do tempo lineal, xa que os gregos tiñan a concepción do tempo cíclica, como as estacións, e os gregos e os cristiás van introducir esta forma de pensar o tempo dunha forma lineal, na cal pois hai un pasado, un presente e un futuro, identificando isto tamén coa Biblia e as diferentes partes, e o sinalamento pois dese orixe do ser humano co conto de Adán e Eva, hasta finalizar co Apocalipse, como digamos chegar ao fin do mundo. E a cuestión é que tamén introducen a idea da creación ex nihilo. Isto quere dicir que se crea algo desde a nada. Para os gregos, como por exemplo Platón, ao falar da creación do mundo, esta facíase a partir da materia, así o explicaba no Timeo, no que digamos xa había materia, xa había o mundo das ideas, e o demiurgo, que era a imaxen de Deus daquela, pois creaba o mundo sensible a partir desa materia, en tanto que materia, do mundo das ideas en tanto que forma, pero para os cristiáns non, créase a partir de nada. E por último, tamén a concepción do pecado, esa necesidade dos seres humanos de redimirse para salvarse, esa concepción de que Jesús se sacrificou por nós e que temos esa débeda con ele e demais. Cabe sinalar que a filosofía cristiá durante estes séculos se atopará en diálogo coa filosofía xudea e musulmá, e que serán estes filósofos musulmás, Al-Kindi, Al-Farabi e Avicena, sobre todo nos séculos IX, X e XI, os que van a recuperar o pensamento de Aristóteles, ao traducilo do grego ao árabe e ao intentar sintetizalo coa fe islámica. É dicir, durante boa parte da época medieval, o autor de referencia vai a ser Platón, pero grazas a esta recuperación a través destes filósofos musulmás e de que chegou tamén pois ao que serán os filósofos cristiás, como veremos, como vai ser o caso posterior de Santo Tomé, pois digamos que así como vamos a recuperar fundamentalmente a figura de Aristóteles, que durante máis de un século vai a estar prácticamente no esquecemento, sen contar determinados aspectos da súa teoría que sí que se mantiveron a lo largo da historia, como a concepción teocéntrica do universo, eso sí, pero outros aspectos quedarán ocultos durante máis de un século, como decimos. Ahora pasamos a falar de que a filosofía medieval cristiá se pode dividir en dúas etapas. Hai unha primeira etapa, que é a patrística, que a podemos fixar ou situar aproximadamente entre os séculos V e X, a quen xa pode fixar no 4, digamos que porque digamos San Agostinho, que é a súa figura máis representante, tamén se sitúa entre os séculos 4 e 5. E a cuestión é que esta é a etapa histórica e filosófica na que os chamados pais da Igrexa poñen a base do pensamento cristiá e o defenden das herexías e de aqueles que fosen contrarios ao cristianismo. E como decimos, o seu máximo representante é San Agostinho, que viveu entre os séculos 4 e 5,
un filósofo cristián que nace ao norte de África, nunha, digamos, desas partes do Imperio Romano, e que é coñecido como San Agostino de Hipona porque vai a chegar a ser, ao largo da súa vida, pois obispo de Hipona. Mais, como decimos, vai ser unha longa vida na que estivo sempre na procura da verdade. Isto chegou na filosofía, isto chegou a diferentes credos religiosos como o do maniqueísmo, achegou a un certo escepticismo e finalmente acabou conducindo ao pensamento cristián e a darse de conta, xa con máis de 30 anos, pois de que este para él era a verdade. E digamos que entonces, cando vai a tratar de sintetizar o seu pensamento, o pensamento cristián, basicamente, coa filosofía platónica. Por eso, digamos, no seu tempo o platonismo e o neoplatonismo tiñan gran peso no campo filosófico, e el, seguindo esta liña, pois vai unir o pensamento de Platón co pensamento cristiano, adaptando e introducindo estes conceptos, como decimos, da creación ex nihilo e demais, para, digamos, formar o seu propio pensamento. E digamos que el vai a defender, como veremos, a unión da razón e da fe, tamén a do Estado e da Igrexa, entendendo ambos como dous poderes. O poder do Estado é un poder temporal, un poder dun momento determinado, mentres que o poder da Igrexa vai ser como un poder eterno, e digamos que está máis ao lado terrenal. E a cuestión é que el vai defender que se unan nun único poder, e esta concepción, que sobre todo pon a Igrexa por encima do Estado, é coñecido como césaropapismo. Digamos que o Papa funciona como César, o Papa funciona como o líder sería, falemos do Imperio Romano, falemos das posteriores cidades, repúblicas e demais ao largo da historia. E a cuestión é que a súa obra máis importante é Cidade de Deus, na que defende o cristianismo dos que o culpan da decadencia do Imperio Romano, que ademais pois non tardaría en acabar de derrubarse, pouco despois de, digamos, a etapa de Agostinho da súa vida, pois era cando se derrube. E a cuestión é que nesta obra pois tamén defende estas ideas que vimos silanando, falando desas dúas cidades que representan eses dous poderes, e tamén a súa concepción da historia, de como, digamos, o mundo vai tendendo hasta ese momento final no que algúns serán salvados e os outros, os pecadores, pois irán para o inferno. Digamos que esta concepción xa está aí. E por último tamén cabe destacar os seus sermóns nos que recolle, entre outras cousas, a súa concepción entre a unión da razón e a fe, como xa veremos posteriormente no texto que temos de San Agostinho. Posteriormente temos outra etapa, que é a etapa da escolástica, que tamén aproximadamente se pode situar entre os séculos X e XV, e digamos que é unha etapa histórica e filosófica na que se xeran as universidades e outros centros de estudo ao redor dos textos dos pais da Igrexa e dos novos filósofos e teólogos como Santo Tomé de Aquino. É dicir, vaise formando un novo método de coñecemento que basicamente, como decimos, vai a ter que ver con reflexionar a partir dos textos bíblicos e demais, e digamos que estas son as primeiras formas de universidades que se xeran alrededor das catedrais, por exemplo, van estar as universidades catedralíceas, tamén ao redor dos palacios, as palatinas e outro tipo de institucións, e digamos que nacen ao redor do pensamento cristián. E despois pois xa se irán secularizando co paso dos séculos e demais, pero digamos que nacen así. A cuestión é que o seu máximo representante vai a ser Santo Tomé de Aquino, un filósofo cristián de orixe italiana que do século XIII que intenta, digamos, sistematizar e unir o pensamento cristián coa filosofía aristotélica, que, como decimos, comezarán a recuperar pouco tempo antes os filósofos musulmáns, e que defende a armonía entre a razón e a fe. No seu tempo foi un dos máis doctos profesores da Universidade de París e dos que con máis fereza defendeu a súa interpretación de Aristóteles en contra de outros, en concreto a interpretación que comezaría facendo Averroes derivaría na corrente dos averroístas, porque os averroístas, a partir da concepción que daba Aristóteles do entendemento, que distinguiu o entendemento a xente do paciente e de outra serie de cuestións, van a derivar que vai a existir como dúas verdades, vai a ser a teoría da dobre verdade, e a cuestión é que isto levaría a que a razón podería contradicir a fe,
E isto a Igrexa pois vai a condenalo, vai a condenar os averroístas, pero tamén por contigüidade vai a condenar ao propio pensamento de Aristóteles. Por eso, para Santo Tomé era moi importante que a interpretación hegemónica acerca de Aristóteles non fora das averroístas que levaría a condenar o propio Aristóteles, sino que fora a que el mesmo estaba realizando. E incluso o propio Santo Tomé durante un tempo vai a estar tamén tachado, digamos, por achegarse a Aristóteles, aínda que finalmente, como vedes, pois é considerado un dos grandes santos e unha das grandes figuras da cristiandade. Pero no seu día tamén, por achegarse a Aristóteles en vez de a Platón, pois tuvo seus problemas, por decirlo así. Por outra parte, imos ter o nominalismo e o fin da época medieval. Isto xa non é, digamos, unha parte máis, senón que, digamos, é unha tradición filosófica que nace dentro desta etapa escolástica, digamos, nestes últimos anos da idade medieval. Nace, digamos, nestes últimos anos, entre o 14 e o 15, como unha crítica á mesma e que vai a supor o fin da filosofía medieval e a separación da filosofía e da teoloxía. Digamos, a distinción destes dous saberes como dous campos distintos. Neste sentido, aínda que buscará que a fe non se contamine pola razón, suporá por as bases do Renacemento ao defender que a filosofía ten que ser autónoma da teoloxía. Neste sentido, ele intentaba, digamos, salvar a fe e que a fe non se contaminase, pero ao final realmente está poñendo as bases de que a ciencia, a filosofía, digamos, de que estes outros saberes distintos da religión pois non teñan por que estar vinculados ou ligados á religión, sino que teñan o seu propio campo distinto. E digamos que nestes séculos vai haber xa un gran desenvolvemento da ciencia, no século XIV e demais, e isto vai poñendo as bases tamén da ciencia e do coñecemento no Renacemento, e finalmente pois na modernidade. Por eso, o nominalismo é un punto importante. Non é unha etapa como si, porque, como decimos, nace dentro da etapa escolástica, pero nace como unha crítica á mesma escolástica e, como decimos, vai ser o punto final da mesma. Agora imos a pasar ao gran asunto da filosofía medieval, que é o gran asunto que nos vai a ocupar, que é o problema das relacións entre a razón e a fe. Ao longo da filosofía medieval, incluso da historia do pensamento cristiá, porque podemos ir a antes do propio século V, pois se pode distinguir 4 posturas en torno a cal debe ser a relación entre a razón e a fe. A primeira é a postura da incompatibilidade da razón e fe, que defende pois a superioridade da fe e que hai que abandonar a razón. Esta postura defendera entre outros Tertuliano e Pedro Damián, e para eles din que para o pensamento cristiá só importa a fe. A razón é inimiga da fe e quere destruíla, polo que se debe renunciar á razón e guiarse só pola fe. Despois hai unha segunda postura, que é a complementaridade e subordinación da razón á fe, que é defendida por San Anselmo e por San Agostinho de Hipona. A cuestión é que San Agostinho, como un dos exemplos desto, e que despois veremos máis en profundidade, pois vai a considerar que a razón e a fe son dous medios distintos de coñecer a verdade. Mais que esta verdade é unha e única. El vai a defender, a través dunha célebre frase de que debemos crer para entender e entender para crer, pois esta complementaridade. A fe debe iluminar a razón para que ésta comprenda as verdades daquela. Non pode haber distinción entre fe e razón ou entre filosofía e teoloxía. A filosofía debe subordinarse á teoloxía por ser superior, mas realmente están comunidas. Isto dase para superar, digamos, eses límites naturais da reducida e limitada razón humana que impediría o coñecemento de moitas verdades, segundo nos di San Agostinho, porque, digamos, é moi limitada. Ahora pasamos á terceira postura, que é a distinción e a armonización de razón e fe. Esta vai a ser a postura de Santo Tomé. A cuestión é que tanto a razón como a fe teñen certa autonomía, xa que se ocupan de ámbitos autónomos. A razón ocúpase do ámbito sensible e cognoscible polos sentidos, mentres que a fe se encarga do que vai máis alá do noso coñecemento sensible, como, por exemplo, a Santa Trinidade. Mais comparten o territorio da demostración da existencia de Deus, ao cal se pode chegar tanto pola vía da fe como pola vía da razón. En este sentido, pois deben armonizarse, porque cando tratan do mesmo, van a conducir a unha única verdade.
E a cuestión é isto, é importante sinalar que por un lado esas verdades da razón e por outro esas verdades ou artigos de fe, que digamos son esa fe revelada, non se contradín unhas a outras, xa que teñen campos distintos e, como dicimos, nos que convergen, pois só hai unha única verdade. Neste caso, pois, por exemplo, eso, a existencia de Deus. Isto, digamos, pode ser demostrado tanto pola fe, creer que é así, como, por outro lado, pola razón. E así veremos que Santo Tomé vai a realizar unha serie de demostracións da existencia de Deus, das que despois falaremos un pouquinho. Por último, estaría unha cuarta postura que é a de autonomía e separación da razón e fe. Aquí é onde xa estaba o averroísmo, pero donde vai a estar tamén o nominalismo de Guillermo de Ockham, que digamos vai a ser a postura máis importante aquí. A cuestión é que tanto para os averroístas como para os nominalistas a razón e a fe son dúas fontes de coñecemento distintas e autónomas. Isto vai a levar a que os averroístas defendan que as verdades da fe se poden contradicir coas da razón. Caso, por exemplo, do mundo, o cal consideraban por un lado eterno e por outro lado creado. Digamos que a razón dicíanos unha cousa e a fe é outra. Por outro lado, os nominalistas o que van a decir é que as verdades ás que chegamos a través da fe como a existencia de Deus son indemostrables a través da razón. É dicir, vai a decir que teñen campos totalmente distintos e que non se poden xuntar. A razón atinxe a experiencia e a fe a revelación. Son dous ámbitos de coñecemento totalmente distintos. E que non chocan entre eles, non teñen os mismos asuntos. Sobre Deus non hai que razoar, hai que crer. Así é o que nos van a dicir, pero ao mesmo tempo, pois sobre os asuntos que van a ter que ver posteriormente ca ciencia, sobre ese ámbito da experiencia e demais, pois tampouco ten nada a fe que decirnos sobre eles. Así, por eso, Guillermo de Ockham pois vai a defender esta cuarta postura. Unha vez visto estas 4 posturas, vamos a afondar nas de San Agostiño e na de Santo Tomé, xa que son as que máis nos importan, das que imos a ter textos para comentar, e que é máis importante que teñades claro. Ainda que é importante coñecer as 4 para, sobre todo, poder contrapoñelas e demais. Indo con San Agostiño, a cuestión é que para entender o posicionamento de San Agostiño debemos saber que o seu pensamento se centra no home, polo tanto é un pensamento antropocéntrico, mas tamén se centra en Deus, e polo tanto tamén é teocéntrico. E por eso, a cuestión é que el vai a considerar que o coñecemento deste último, o coñecemento de Deus, se vai a facer a través da alma do primeiro, é dicir, a través da alma dos seres humanos. Imos a chegar ao coñecemento de Deus a través do noso propio coñecemento, a través da nosa propia alma. Isto é o que vai a levar a que o pensamento de San Agostiño sea considerado un antropoteocentrismo, no sentido de que combina ambos, combina a Deus co home, en tanto que os seus temas centrais o entender que para coñecer a Deus debemos coñecer o ser humano e debemos afondar no seu propio coñecemento. Neste sentido, o coñecemento de un mesmo é o que nos ilumina e o que nos leva ata Deus. Así, o home concíbese como mutable, pero ao mesmo tempo dentro de si atopa verdades inmutables, que non cambian, que son eternas, que a cuestión é que non poden ter fundamento nel, senón en Deus como verdade absoluta. Esta é a célebre teoría da iluminación de Santo Agostiño, segundo a cal a auténtica verdade reside no interior do ser humano. Para alcanzar a sabedoría debemos facer un esforzo de introspección e contar coa axuda da iluminación divina. Este quero dicir eso, que a razón pois, por si soa non pode chegar ás verdades. Necesita a luz que lle dá, digamos, esta revelación, que lle dá, digamos, a fe. Nese sentido, nestes postulados, é nos que temos que asentar a súa teoría, que non ten que ver tanto con trazar os límites de cada unha, da razón e da fe, como ver que ambas levan a mesma verdade cristiá única. De aí a súa sentencia en latín intellege ut credas, crede ut intellegas, que significa, pois eso, entendede para creer, crede para entender, e que significa que a inteligencia prepara a fe e despois a fe ilumina e dirige a inteligencia, desembocando así no amor a Deus, como digamos ese motor do noso coñecemento. En todo caso, atopamos aquí unha prioridade da fe en certa subordinación da razón e certa subordinación da razón a aquela, é dicir, a fe. Na súa postura a fe é o punto de partida e a razón un instrumento para facela inteligible.
a fe é requisito para poder avanzar na comprensión, posto que se non crees non podes entender. Como vemos, para San Agostinho, teoloxía e filosofía non teñen campos claramente delimitados, xa que non fai unha clara distinción entre o coñecemento do home natural e o do home elevado á orde sobrenatural, xa que os considera o mesmo home. Só hai unha verdade, caído redimido, que ignora a distinción anterior entre filosofía e teoloxía, que si exigiría distinguir con claridade entre razón e fe. Ademais, mentres os filósofos trataban de mostrar a irracionalidade do cristianismo, os cristiáns trataban de expresar a súa racionalidade sen preocuparse das distincións entre razón e fe, entre verdades de razón e artigos de fe. E a cuestión é que, de acordo con esta formulación, en torno ao coñecemento de Deus, a súa existencia é unha verdade suprema da que non pode dubidarse. A súa verdade, a súa esencia inmutable, atópase xa na nosa mente, xa que alí a deixou Deus. E como vemos, esta é unha reformulación da teoría das ideas de Platón e da súa concepción da reminiscencia, na cal coñecer era recordar, adaptada ao pensamento cristiá, con esta introducción da creación ex nihilo e con esta concepción de que as esencias das cousas agora van a pasar a ser as ideas de Deus, os cales, ademais, foron postas por el no fondo da nosa alma. E digamos que a través da iluminación que nos dá Deus, neste caso xa non é a dialéctica, xa non é esa forma que nos daba Platón, sino que a través da iluminación é como pois vamos a acabar recordando esas esencias e como imos chegar a ese coñecemento de Deus e demais que realmente pois xa está ben nos. Ahora imos pasar a falar da postura de Santo Tomé, tamén en profundidade. A cuestión é que el parte da aceptación de que hai unha distinción entre a razón e fe en canto aos seus contidos e metodoloxía, pero non en canto ao seu obxecto final, que é o mesmo. Mentres a razón emprega a abstracción, a fe emprega a revelación. Serán verdades exclusivas da fe os artigos de fe, por exemplo, a idea da Santa Trinidade, e serán verdades exclusivas da razón as referidas ao mundo natural. Pero hai contidos que poden ser coñecidos de ambos coñecementos. Despois falaremos deles. A cuestión é que non pode haber contradición entre razón e fe, posto que si Deus é o creador de todo, tanto do mundo natural que é accesible pola razón, é dicir, na filosofía, como do sobrenatural accesible pola fe, teoloxía, a conclusión é que Deus é o autor tanto da razón como da fe. Santo Tomé di que cando hai unha aparente contradición entre ambas hai que revisar a razón, os erros do razoamento, posto que a razón divina nunca pode estar errada, pode ser coñecemento procedente directamente de Deus. En resumo, o erro non é da razón, senón do emprego que o home fai dela. E a cuestión é que hai un tipo de verdades, ademais destes dúas tipos de verdades que eran os artigos de fe, as verdades de fe e as verdades da razón, e que van a ser os preámbulos de fe, aquelas as que podemos chegar dende estes dous camiños, os da fe e o da razón, e que constitúen a base da chamada teoloxía natural. E aquí vimos a ter, por exemplo, como preámbulo de fe, a existencia de Deus, que Deus existe, que Deus é un, que Deus é o creador do mundo. Son verdades as que se chega a través da razón, como xa fixera Aristóteles na metafísica, na que vai a expoñer, digamos, a súa demostración da existencia de Deus, entendido como este primeiro motor inmóvil, a cousa que sin mover move, e que, digamos, tamén se vai a poder chegar a través da fe, a través de creer na existencia de Deus e demais. En este sentido, Santo Tomé hai que sinalar que vai a formular 5 vías para a demostración da existencia de Deus, as cales van a consistir en partir de determinados atributos do mundo ou dos seres que neles habitan, a perfección do mundo, a contingencia dos seres, o movimento, o finalismo que Santo Tomé aprecia no mundo, que todo parece feito para algo e demais, e vai nos tomar, pois eso, como considerados un efecto dunha primeira causa a cal vai ser Deus. Neste sentido, vemos que está aplicando o principio de causalidade. Isto vai ser algo que veremos posteriormente que a filosofía moderna, sobre todo como o empirismo vai a criticar este principio da causalidade, pero como xa vemos, é un principio básico a hora de facer este tipo de demostracións.
de considerar que tal cousa no mundo ten que ter, digamos, unha causa anterior que é quen o creou, e que neste caso, como vemos, pois fálase do movimento, fálase do finalismo, fálase de outras cousas, a perfección, pois vanse tomar sempre como un efecto do que fixo Deus no mundo. E a cuestión é que neste sentido vemos eso, como Santo Tomé vai a facer todas estas demostracións de existencia de Deus, que en algúns casos van a recoller outras que xa existían dende antes, como era argumento ontolóxico de San Anselmo, para demostrar a existencia de Deus. E digamos que tamén, como víamos, pois a propia demostración de Aristóteles e demais. Por outro lado, a cuestión é que a existencia deste ámbito común demostra que razón e fe non son contraditorias, e que apoiándose poden potenciarse mutuamente. Neste sentido, Santo Tomé falará das verdades reveladas por Deus e dirá que estas son aquelas que se ven a razón era capaz por sí mesma de chegar a elas, necesitaría dun proceso tan complexo que por sí imposibilitaría ao home, dada a súa limitación ao poder coñecelas, pois chegar a coñecelas. De aí que Deus decidiu adiantarlle o seu coñecemento mediante fe, posto que eran de especial importancia para que así puidese alcanzar a salvación. Recordemos que o pensamento cristián é un pensamento salvífico, e por eso é fundamental chegar rápido a este coñecemento. Isto pon de manifesto que se axudan entre elas e se complementan. E Santo Tomé entra a concretar máis como fan en cada caso. Neste sentido, en canto a como axuda a fe a razón, pois debemos que dicir que a fe adiantalle a razón verdades que son de especial importancia para que o home oriente a súa vida, por exemplo, da moralidade, liberdade e mortalidade, de esperar a que o home a descubrirse pola razón chegaría a condena antes de coñecelas, é o que nos vai dicir este filósofo. E a cuestión é que a fe debe actuar tamén sempre de norma e criterio objetivo para a razón, é dicir, marcar os seus límites e mostrar os seus erros ou desviacións. Como decimos, somos nós os que nos equivocamos a usar a razón, non é a razón equivocada, e ademais a fe é a que nos permite pois ver ata onde pode chegar a razón. E a cuestión é que a fe, apoiándose na autoridade divina, serve para confirmar as verdades ante posibles vacilacións. A causa de intereses propios ou paixóns terrenais, pois podemos vernos confundidos, pero a fe axúdanos pois a manter esa, digamos, ese coñecemento, ese interese polo coñecemento. En canto a como axuda a razón a fe, a razón explica cientificamente certas verdades chegando a unha elaboración completa, servindo así para presentar ante os homes de maneira máis firme ideas apoiadas na fe. A razón permite organizar sistemática e cientificamente os coñecementos da revelación na ciencia de Deus ou teoloxía, neste caso, como decíamos, a teoloxía natural, como a parte basada, digamos, na razón, no uso da razón para coñecer estas verdades que normalmente se chegan a través da fe. Despois, a razón pode auxiliar a fe ofrecendo o método dialéctico de argumentación e retórica para refutar, rexeitar aquelas ideas que van en contra da fe. E cuarto, a razón demostra polo seu camiño verdades decisivas para poder comprender e asumir a revelación, a principal, como decíamos, a demostración da existencia de Deus. E quinto, a razón de novo auxilia a fe defendendo racionalmente e fundamentando as verdades reveladas fronte aos ateos e facéndolles ver a estes que non conteñen ou non vulneran os principios de non contradición. En conclusión, a fe busca sempre razóns, pero tamén, se non crees, nunca vas a poder entender. E como vemos, Santo Tomé nega a teoría da dobre verdade, xa que, aínda que se ven a razón e a fe representan dous conxuntos cunha intersección, a razón pode pronunciarse sobre certos artigos de fe, sen embargo, non pode haber opinións contrarias nun mesmo suxeito sobre o mesmo obxeto. A cuestión é que, cando hai conflicto, a teoloxía está por encima da filosofía e debe servirlle a esta como luz para que vexa en que erros incurriu ao empregar o método racional. Con isto acabamos ca exposición da postura de Santo Tomé e vamos a recordar as 4 posturas. A primeira postura é que están totalmente separadas.
Se as imaginamos como dous círculos, pois o círculo da filosofía e o círculo da religión non se tocan, están totalmente separados. Despois está a postura de San Agostiño, na cal coinciden, na cal, digamos, hai esa armonía, e na cal, digamos, están un encima de outro. Digamos que habería un único círculo, o que sería tanto pois a filosofía como a religión. Tanto a filosofía como a teoloxía, digamos que estaría unido. Despois temos a Santo Tomé, na cal, se imaginemos estes dous círculos, pois serían dous círculos distintos, pero habería un espazo común, digamos, habería unha intersección, que sería, como decimos, a dos preámbulos de fe, na que podemos chegar por ambos camiños. E por último, se pensamos no nominalismo, pois volve a haber dous círculos separados. Cada ámbito pois ten o seu, e ademais pois isto, falase da autonomía de ambos campos. Digamos que se no primeiro caso se falaba pois de que estaban separados e de que había que rexeitar a razón, pois agora non se trata tanto de rexeitar a razón como que a razón ten o seu propio campo e demais. Unha vez sinalado isto, pasamos a ver os textos e a como habería que comentalos. Primeiro temos un texto de San Agostiño de Hipona, e a cuestión é que en torno a este texto, como podemos ver, tamén habería unha serie de actividades a hora de como teríamos que realizalo. Neste sentido, para empezar teríamos o texto de San Agostiño, quero dicir, e no texto de San Agostiño pois vemos que está expresando a súa postura sobre as relacións entre a razón e fe. Está expresando, digamos, como cal pensa el que é a teoría, porque basicamente no texto vense dúas teorías. Unha que digamos que a fe é superior á razón, en canto a que hai que entender para crer, e hai outro que defende prácticamente contrario, de que a fe é superior á razón. Digamos que por un lado a fe é superior á razón, por outro razón superior á fe, e o que fai San Agostiño realmente é intentar conxuntar as ambas. Como decimos, el non se queda por un lado co cree para entender ou co entende para crer, sino que o que nos ven a defender é o conxunto. Cree para entender e entende para creer. É dicir, esta armonía entre ambas as dúas, e como decimos, como ambas nos levan a unha única verdade. Neste sentido, as actividades serían cal é o tema do texto, explica a controversia da que fala o texto, e por outro lado cal é a postura de Santo Agostiño dentro da controversia da que fala o texto. E en canto a como comentalo, pois, como decimos, o tema do texto ten que ver coa súa postura en torno a cal debe ser a relación entre a razón e a fe. Habería que explicar que o autor pertence á filosofía medieval e dentro desta etapa a etapa patrística, explicando o que estes feitos significan, é dicir, como é a filosofía medieval e digamos como é en concreto esta etapa patrística. Tamén explicar un pouco quen era San Agostiño e demais. Habería que explicar a controversia sobre cal debe ser a relación entre a razón e fe, explicando as 4 posturas que existen e facendo fincapé especialmente na explicación da postura de San Agostiño, segundo a cal ambas se apoian unha na outra para conducirnos a unha única verdade. Sería importante facer contraposicións entre as diferentes posturas e remarcar, sobre todo, en que se diferencian esas posturas con respecto da de San Agostiño. Por último, tamén habería que concluir, unha vez feitas todas estas partes, expresado o tema, o contexto, feito un comentario analizando o que di o texto, e esas comparacións, pois habería que facer algún tipo de conclusión falando da importancia deste tema como un dos máis fundamentais da época medieval, de San Agostiño como unha das grandes referencias deste pensamento ou algo así. Despois, temos o texto de Santo Tomé de Aquino, que tamén vai a ter que ver ca súa postura en torno á relación entre a razón e a fe, mais tamén vinculada a como esta teoría leva en Tomé de Aquino a cuestión sobre a teoría da verdade, digamos, esa distinción entre as verdades de razón e as verdades da fe, tamén chamado artigos de fe, como cada un ten o seu propio ámbito, pero como hai un ámbito común, que vai a ser ese ámbito dos preámbulos de fe, no que ambos coinciden, e do que un exemplo vai a ser esa demostración da existencia de Deus. En este sentido,
tedes unha serie de actividades sobre fixar cal é o tema do texto, explicar en que consisten as verdades da razón e as da fe cristiá e se poden contradicirse entre sí, porque é un dos temas fundamentais dos que fala o texto, e explicar a postura de Tomé de Aquino en torno á relación entre a razón e a fe. E, por outro lado, en canto a comentar o texto de Santo Tomé de Aquino, pois, de novo, o tema do texto ten que ver coa súa postura en torno a cal debe ser a relación entre a razón e a fe e como isto se reflicte na súa teoría da verdade. Habería que explicar que o autor pertence á filosofía medieval e dentro desta etapa escolástica explicando que significan estes feitos, tamén explicar un pouco quen era Santo Tomé, moi sucintamente. E despois habería que explicar a controversia sobre cal debe ser a relación entre razón e fe, explicando as 4 posturas que existen e facendo fincapé especialmente na explicación da postura de Santo Tomé, segundo a cal ambas teñen un ámbito autónomo específico. As verdades da razón por un lado e as verdades ou artigos de fe polo outro, mais ambas comparten un terreo común, esa intersección que son os preámbulos de fe, os cales son verdades que se poden alcanzar tanto pola razón como pola fe, caso, por exemplo, da existencia de Deus. E a cuestión é que é importante resaltar como esta teoría se reflicte na súa teoría da verdade, ou explicar que as verdades de razón non poden contradicir as de fe, xa que teñen un ámbito distinto e no ámbito que teñen en común por ambas se chegan as mesmas verdades. En caso de calquera disputa, Santo Tomé di que a razón prevalece, que non é que a razón se equivoque, senón que usamos mal a razón. E a cuestión é que sería importante facer contraposicións entre as diferentes posturas e remarcar sobre todo en que se diferencian da postura de Santo Tomé. Tamén podería desintroducir o que comentaba sobre os averroístas, tampouco tedes que saber moito deles, pero simplemente que defenden esta teoría da dobre verdade que posibilita que a razón contradiga a fe e que Santo Tomé o vai a rexeitar. Digamos, neste texto, sobre todo, está facendo este rexeitamento desta posibilidade. E hai que concluir falando da importancia deste tema como un dos máis fundamentais da época medieval. Unha vez dito isto, acabamos ca filosofía medieval. Recordar que tras Santo Tomé pois chegaría a Ockham co nominalismo e que el, ao defender esa separación da razón e a fe, pois vai a poñer as bases, xa no século XIV, do posterior, digamos, desenvolvemento do Renacemento, que xa se vai a considerar casi o inicio do pensamento moderno. Digamos que o camiño desde a época medieval á época moderna vai a pasar por o Renacemento. Así que ora pasamos sucintamente a falar un pouco de Renacemento de dous autores fundamentais dentro do mesmo para fechar, digamos, esta exposición da filosofía medieval e do Renacemento previa, digamos, a chegar á filosofía moderna que terá xa que ver con Descartes, Hume, Locke, Kant e demais. Meténdonos no Renacemento, digamos no apartado de Renacemento e Reforma, o avance científico de Francis Bacon e o realismo político de Maquiavelo, pois para comezar hai que falar un pouco do contexto do Renacemento e da Reforma. O Renacemento, etimolóxicamente, ten orixe religioso, ven do segundo nacemento do home novo espiritual, do que, por exemplo, falaban os evanxeos de San Xoán e as epístolas de San Pablo, cando falaban de como pois Jesús resucitou e todo isto. E digamos que aí é donde ven esta palabra do Renacemento. Pero a partir do século XV, a palabra emprégase para referirse a un fenómeno ben distinto, o rexurdir do home, unha renovación espiritual do home cara a si mesmo, máis a crenza e seguridade nos seus poderes, máis unha nova relación cos outros homes, co mundo e con Deus, que non é eliminada, sino reformulada ou hacia outros saberes. Fronte ao máis alá dos dogmas religiosos, faise necesario o redescubrimento do mundo e os homes en todas as ordes, política, social, cultural. En definitiva, fronte ao dogmatismo medieval teocrático, postúlase un humanismo renacentista antropocéntrico, na que o home pois volve a ocupar o lugar central. Tras o final da época medieval, chega o Renacemento, unha época na que se mira a cultura romana e grega como referencias, unha época marcada polo desenvolvemento da ciencia helenística e que desembocará na modernidade, da ciencia renacentista, quero dicir, que desembocará na modernidade,
coa chamada Revolución Científica que dará paso á ciencia moderna. Unha época marcada tamén pola Reforma que terá lugar na Igrexa, así como movementos como o luteranismo que defenden a conexión directa entre os seus fiéis sen pasar por intermediarios. É dicir, en canto ao contexto religioso, a cuestión é que se no catolicismo os fieles reciben, digamos, o coñecemento da Biblia a través de que o lea outra persoa, o cura, esa figura intermedia, pois a partir deste momento vai haber certos movementos que desembocarán posteriormente tamén no protestantismo e demais, que teñen que ver con que sexan os propios fiéis os que lean a Biblia e, digamos, teñen esa relación máis directa con Deus. Isto vai ter que ver tamén cun movemento máis contrario ao analfabetismo, que vai buscar a que as propias persoas sepan ler e sepan, digamos, menos importante escribir, pero sobre todo ler, para poder ler a propia Biblia. Isto ten un paso tamén, ten un peso importante tamén en aumentar o número de persoas que van a poder, digamos, ler, e isto, aínda que comece coa religión, pois vai a ter un peso importante ao largo desa historia. E agora, pois vamos a pasar a falar de Bacon, o avance científico de Francis Bacon. Francis Bacon, que viveu entre o 1561 e 1626, foi un filósofo inglés renacentista e, digamos, pode ser considerado, como veremos, un precedente do empirismo, e cuxa obra máis importante é o Novo Organum. A cuestión é que Francis Bacon rompe coa escolástica, xa que considera que o método do silogismo que dá por verdadeiras as súas premisas non aporta novos coñecementos e basease en dar por certo xa sabido, e digamos que este é un procedimento que viña do Organum de Aristóteles, por eso hai o nome de Novo Organum, porque Francis Bacon vai a criticar fortemente a Aristóteles. Este método que vai a coller escolástica para sí, na cal pois vai a partir sempre das verdades reveladas, das verdades da Biblia e demais, e digamos que só vai a aceptar coñecementos derivados deses coñecementos xa previos. E a cuestión é que, en contraposición, Bacon vai a defender o método inductivo, experimental, e a cuestión é que a inducción basease en partir dos casos particulares, a partir da observación e acumulación da información, ata chegar ao establecemento de leis por xeralización dos datos observados. En este sentido, consiste nunha orientación moito máis a empírica, a experiencia, a realidade como nos sabemos, e non tanto ese idealismo, ese pensamento cristiá, ese pensamento teocéntrico que había hasta entón. Outro aspecto importante do pensamento de Bacon é a súa teoría dos ídolos. Bacon sinala que hai diversos ídolos, entendidos como prexuizos, ideas preconcebidas, que dificultan o coñecemento e que hai que superar. E vai falar fundamentalmente de 4 tipos de ídolos. Por un lado van estar os ídolos da tribu, vinculados aos erros que proveñen dos sentidos humanos e que costuman ver orde e semellanza onde non o hai. Despois van estar os ídolos da caverna, vinculados á educación e á cultura, e que ten relación co mito de Platón, no cal, digamos, a nosa educación e cultura se vinculaba a ese interior da caverna, e digamos que o exterior da caverna tiña que ver con, digamos, abandonar, digamos, esas crenzas que tiñamos previamente, eso que pensábamos que era a verdadeira realidade, e chegar á realidade tal como se que é. Despois están os ídolos do foro ou da praza pública, que son os erros derivados do uso do linguaxe común, que el poña o exemplo da sorte, de como acostumamos utilizar unha serie de sortes que teña sorte, que non sei que, cousas así, unha serie de expresións que levan a pensar como que hai esa forza no universo que se move e que el tamén rexeita. E por último están os ídolos do teatro, que son os erros derivados dos sistemas filosóficos herdados que se aceptan dogmáticamente, como o aristotelismo ou como, digamos, esas novas teorías como de Santo Tomé ou San Agustinho. Digamos que era habitual na época medieval, como decimos, apelar ese principio de autoridade e tomar as teorías previas como unha verdade, como algo que non se podía cuestionar. Isto para Bacon está moi mal e digamos que é un ídolo, é un preconcepto que hai que superar. Unha vez visto isto, imos a destacar outro filósofo importante da época do Renacemento. Neste caso vai a ser Maquiavelo.
A cuestión é que o seu contexto político vai ser que no político o poder dos señores feudais vai a ir perdendo poder e rigor fronte a un puxe dos monarcas, e así fronte aos estados feudais van a ir nacendo os estados-nacións, tomando forma as cidades e avanzando un importante desenvolvemento da industria e o comercio. E nos vamos a falar de Maquiavelo. Nicolás Maquiavelo, que viveu entre os 1469 e 1527, foi un político e filósofo político renacentista florentino. As súas obras fundamentais son O Príncipe e os discursos sobre a primeira década de Tito Livio. E digamos que as obras de Maquiavelo caracterízanse pola realidade na análise e as súas capacidades para poder observar e relatar o feito político vivido en situ na maioría dos casos, así como para describir os problemas políticos e o seu devir, entendelos a partir dun análise singular da psicología do político e tamén dun especial interese por descubrir como se move a masa social, o pobo, e decir cales son os intereses que motivan os movementos políticos dun pobo. Nese sentido, por este motivo, se considera a Maquiavelo pois non só un filósofo, sino como o pai da ciencia política. Como, digamos, unha ciencia, como un saber diferenciado, como é hoxe en día. Digamos que sabedes que hoxe en día pois existe a ciencia política que estuda pois eso, como funcionan, digamos, as institucións, como funciona, digamos, esa relación, como ten que ser un discurso para chegar a xente e demais. E a cuestión é que a teoría política de Maquiavelo é denominada realismo político e defende a separación entre a ética e a política, a autonomía da política e a virtude política que se asocia ao saber como obter e manter o poder, e non simplemente como ser un bo rei ou o que fora. Asóciase a idea de que o fin justifica os medios e que un gobernante non ten por que comportarse éticamente para ser un bo político. No Príncipe incluso sostén o contrario, que quen non o é non dura moito tempo. É dicir, que quen é moi bondadoso, ten un comportamento moi ético, pois acaba caendo rapidamente. A virtude política diferenciase neste sentido da virtude ética, e consiste en saber aproveitar os acontecementos. Por eso, el vai a falar da fortuna e tamén da oportunidade. De ter sorte, haberá políticos que teñan sorte ou gobernantes que poidan aproveitar algunha situación, e tamén pois a oportunidade, saber aproveitar, digamos, esas situacións que che dá a fortuna. E a cuestión é que o realismo político de Maquiavelo vai se contrapoñer ao idealismo político da filosofía clásica e medieval, en especial do idealismo político platónico, no que a ética e a política van da man, xa que nela para ser bo cidadán había que ser bo individuo. Isto mesmo tamén pensaba tanto Platón como Aristóteles, e a cuestión é que en contraposición a isto, pois Maquiavelo vai a defender a separación de ambos como dous saberes distintos, como dous campos distintos. En ese sentido vai distinguir a ciencia política da filosofía, a política da ética e tamén da religión. E con isto acabaríamos o tema.